unha balea conta como son os homes. Son pouco redondos, sen a maxestuosidade das formas acabadas e suficientes, mais cunha pequena cabeza móvil, onde parece concentrarse toda a súa extraña vida. Chegan esbarando sobre o mar, case como se fosen paxaros, e causan a morte, con fragilidade e con graciosa ferocidade. Permanecen longo tempo en silencio, mais despois berran entre eles con furia repentina, unha chea de sons que case non varía e os cales lles falta a perfección dos nosos sons esenciais: chamamento, amor, pranto de loito. E debe de ser penoso o seu xeito de amar, áspero, case brusco, inmediato. Non lles gusta a auga e teñen medo dela. Non se entende por que a frecuentan. Tamén andan en grupos, pero non levan femias. Adivíñase que estas están algures, pero son sempre invisibles. Ás veces cantan, pero só para sí. E o seu canto non é un chamamento, senón unha forma de lamento angustiado. Cansan a xiña e cando cae a noite esténdense sobre as pequenas sillas que os transportan e tal vez adormezan ou ollen para a lúa. Vanse escorregando en silencio e percébese que están tristes.